Continuamos neste Vigo a debate. Por certo, que estuvo esta semana aquí tamén con nos na entrevista con Leticia Francisco, o jefe territorial de Educación, que tamén invitamos ao debate, pero iso que non podía por motivos da xenda estar aquí con nos. El dicía que melloraban os ratios nos colexios neste curso, que se mantiña o número de docentes, pero logo vas ao Parlamento galego e hubo unha discusión onde a oposición BNG e PSOE dicían a Xunta que había que reducir ese ratio de alumnos por aula e logo o PP dicía que Galicia está entre as mellores comunidades autónomas. A ver, mestres, como vamos co tema dos ratios, dos profes, vos que sois máis directores, cubrides ben as vosas prazas? Sí, falar de alumnado en xeral. É evidente que hai unha baixada de natalidade importante, que, bueno, de 10 anos aí atrás, en Vigo nacían 1000 nenos máis casi, e en Galicia 7000 nenos máis casi o ano. É verdad que sería un momento para aproveitar e baixar as ratios efectivamente. Xa en algún momento, en algún sitio, incluso se factura territorial, dixeron que sí, que había que abordala. Está habendo neste momento certas desigualdades entre centros, porque como a ratio se mantén, hai centros onde teñen 25, aulas de 25, e hai outros, bueno, que están con ratios moito máis cómodas, de 15, de 12, non? Entón, non se traballa igual con 25 que con 12. Entón, sí que habería que abordar esa baixada de ratios para que fuera global e generalizada para todo o mundo. Pero outro elemento moi importante con respecto ao alumnado, que é fundamental nestes momentos, é a diversidade do alumnado. Actualmente a diversidade e heteroxeneidade do alumnado é cada vez maior, o sea, non é de fai uns anos para aquí, sobre todo despois da pandemia, estamos observando como se incrementou notablemente o caso, as necesidades educativas do alumnado, como tamén o que é o bienestar emocional tamén do alumnado está influindo nas aulas, en todos os ámbitos, e cada vez é máis complicado, sobre todo falo de nenos pequenos, e en secundaria tamén teñen outra problemática importante, tamén co todo o que é o emocional do alumnado, que a veces o profesorado non é quen de chegar a poder cubrir esas necesidades do alumnado. Moitas veces porque falta preparación, o sea, aparecer hoxe en día necesidades de alumnos con trastornos de aprendizaxe ou trastornos de espectro autista ou trastornos de atención, todo ese tipo, cada vez é máis nas aulas. O sea, nas aulas antiguamente podríamos decir que podería haber un ou dous nenos que tuveran dificultades, e hoxe en día hai aulas onde ao mellor o 50% presenta dificultades e necesidades de atención. Eso implica que un só mestre nun aula a veces non é capaz de atender a todo alumnado para que poda surtir efecto a formación que recibe. Entón, é un tema creo que importante e que debería de abordar tamén a Consellería, potenciar o que son os profesionales de apoio á educación, tanto en PTs, en profesorado de pedagogía terapéutica como audición e linguaxe, e sobre todo un punto moi importante que dinamiza todo o que é a atención a diversidade, que son os departamentos de orientación. Vemos departamentos de orientación que están sobrecargados con unas ratios enormes e que teñen que atender, en algúns casos, 500 ou máis alumnos, e que non son quen de poder atenderlos e dar resposta a todas as necesidades que se lle plantexan. Antonio. Nada, que o tema que decíamos antes, creo que é o momento de poder abrir este debate e volver a número de alumnas por aula que sexa algo máis lóxico. Bueno, no caso de primeira con 25, creo que un número excesivo, por lo que decía o compañeiro, de que hai alumnado con moitísimas dificultades donde necesita axuda máis individualizada, e no noso caso 30 na ESO con rapaces con cambio de centro e tamén que veñen con esas mesmas dificultades, creo que son excesivas. Inda por riba aquí non se ten en conta de que pode haber rapaces que non pasen de curso e que non entran dentro desta ratio, o sea que pode ser 30 rapaces na ratio e hai 4 que repiten ese curso, entonces unha aula de 34 rapaces que, lóxicamente, se non pasan de curso é porque necesitarán unha atención máis personalizada e, por lo tanto, inviable. Aumento de profesorado
en estas materias, PTs, no noso caso, lóxicamente con axuda por parte de orientación. En bacharelato aumenta a ratio a 33 nestes casos, e, por lo tanto, creo que é o momento de eso, se vais a natalidade, se vemos que hai menor cantidad de alumnado dentro das aulas, pois é o momento de que se poda pensar en esta baixada das ratios. E o profesorado que decía, a idea de 18 horas de clase, que era o que tiñan antes estipulados, que se subiron a 20 no momento ese de tanta crisis a nivel nacional e que se pideu un esforzo ao profesorado, se pensaba que iba a ser momentáneamente, pero isto parece ser que xa se quedou decidido, 20 horas de clase máis o resto de tutorías e demais hasta 30, e que vemos que son excesivas e que, lógicamente, o profesorado se encontra en unha situación de ataque, en este caso. Sí. Vos, orientador, por exemplo, recorda a vosa problemática? Xa tedes os dous ou segues con...? Sí, bueno, eso foi unha problemática dun ano, de que nos deixaron aí por un erro anterior equipo, e que, sí, o ano pasado se cubriu, este ano temos dous orientadores, pero, lógicamente, somos un centro que temos... Son dous para 500 alumnos. No, o sea, un... Dous para 1000. Para 1000, o sea, 500 cada un. Para 1000. Nós temos un centro de máis de 1000 alumnos este ano, con novos ciclos de distancia, e, por lo tanto, lógicamente, necesitamos dous orientadores, porque un, bueno, sería algo... Bueno, o ano que tuvimos un, daba, bueno, voltas por todos lados, porque era imposible que pudiera abarcar tanto. Lógicamente hubo apoio do equipo directivo, porque senón era imposible. E agora, lógicamente, somos un centro de 1000 alumnos, un orientador xa non se plantexa, é imposible. Lidia? Ben, eu estou bastante de acordo co que se dixo, e ademais aí, lanzando co tema dos orientadores, siguen sendo moi poucos orientadores para 1100 alumnos, dous, e hai que ter en conta a perversidade do sistema. Se non hai informe do orientador que diga que efectivamente existen as necesidades dese alumno, e non hai profesorado de apoio. Entón, se non tes o orientador que poda facer os informes, e o vemos moito en primaria, onde temos orientadores que teñen centro compartido, é dicir, 2 días estou nun lado, 3 noutro, para poder facer un informe para todos os alumnados con necesidades, é moi complicado, porque ten que haber a cita, ten que facer o informe, ten que levalo, entón vemos como a mellor un profesorado detecta o problema, ao mellor en, vamos a poñer un exemplo, en nos 6 anos, e ata os 7 e pico igual non hai orientador, ni apoio, ni necesidades para apoio para esa criatura. Entonces, é certo que os orientadores non ten ningún sentido que compartan centro, deberíamos ter un orientador por cada centro, e non meternos en ratios, porque hai centros que ao mellor teñen 500 nenos, e teñen un orientador a xornada completa, pero sigue sendo moi pouco, e o vimos agora como nos reivindicábamos que no IES Alexandre Bóveda con 800 alumnos é imposible ter un orientador solo, e a Consellería dixo que iba a poñer medio orientador máis, a ver se é certo que puso ou non, verémoslo agora, pero bueno... Son raros, de medio orientador. Sí, claro, eres medio pensionista, entón, claro, porque din que non son 500 por orientador, eu creo que o cálculo de 500 nenos por orientador nos toca 1 minuto e medio a criatura, e non é posible. E despois, efectivamente, eu creo que o momento para baixar ratios é unha locura que os repetidores non conten, e non é o mesmo dar unha clase en primaria con 27 nenos de educación infantil que con 13 ou 12. Entonces, efectivamente, eu creo que temos os recursos, aproveitémolo e baixemos os ratios, baixemos, efectivamente, eu estou de acordo ao horario do profesorado, e dotemos das necesidades que teñen as criaturas, que son máis PTs, máis ALs, e outro tipo de necesidades, como eu creo que sempre estamos reivindicando o papel da enfermeira escolar, eu creo que é necesario ter unha enfermeira escolar, igual que é necesario ter, xa falar de traballadoras sociais nos centros escolares, porque estamos vendo que moitos conflitos e moitos problemas que pasan se poderían solventar desa maneira, e xa non falemos de que se estabais antes falábamos de que tiñamos o problema dos suicidios e o problema das necesidades no instituto, pero que agora o temos xa na primaria, e iso antes non sucedía. Entón, é que algo temos que, aparte de como sociedade, dos centros escolares, algo temos que botarlle unha man a esas criaturas, porque que haxa protocolo de suicidio en quinto de educación primaria era raro hasta agora, e agora xa existe. Pois non sabía, que se chegaba tan baixo xa a problemática.
Sandra, a ver, cales son aí os déficits maiores que encontres no tema de profesorado? Pois mira, eu quería introducir isto coa nova lei, coa lei LOMLOE, que é unha lei inclusiva e solidaria e que ten en conta as necesidades destes nenos con necesidades específicas. Polo tanto, nós nesa lei compartímola agás ese tema da baixada de ratios que pensamos que xa podería estar introducida nesta nova lei. Nos estamos falando de 15 para educación infantil, de 20 para primaria e de 25 para o resto das etapas. Eso sería o que nós pensamos que é necesario para detección, sobre todo nos primeiros anos, detección das posibles necesidades con persoal suficiente. Por exemplo, o profesorado de PTAL, de Pedagogía Terapéutica e de Audición e Linguaxe, tense que dividir entre un edificio outro, entre media hora por aquí, media hora por ali, e iso non pode ser que dea lugar a un ensino de calidade. Polo tanto, volvemos a reivindicar que o profesorado teña menos horas lectivas para poder tamén preparar esas clases que ten que impartir e, sobre todo, sendo tan dificultoso como a L ou PT. E tamén esa baixada de ratio para hacer unha atención moito máis individualizada e que sexa un ensino de máis calidade. Xa que citaba, Sandra, o tema de a LOMLOE, esta lei que se introduciu o curso pasado, pero xa neste creo que se aplica o 100%. Que tal o primeiro ano, que nos podes decir? Que vos convenceu ou cambiou moita cousa? Ao marxen da lei, non? Que ten moitos aspectos positivos, a forma de introducirla, de meter nos centros é como pola porta de atrás, non? Porque o curso pasado comenzamos con que os currículums se acababan de aprobar en setembro, non? Hubo que establecer unha forma de programar diferente con unha ferramenta que se chamase PROENS e hubo que, unha vez empezado o curso, adaptarse á nova lei. E, curiosamente, a finais de curso pasado se aprobaron as ordes que desenvolvían eses decretos, co cual estamos inaugurando unha nova normativa que require un tempo. E despois, que xa te comentaba outro día, o sea, unha lei vale moi ben, nos papéis queda todo moi ben, está todo escrito e o papel resiste todo, pero iso hai que trasladalo á práctica diaria, ás aulas, e iso exixe un proceso, exixe formación, exixe preparación e actualización do profesorado. E moitas veces nos pasa que temos que cambiar a roda seguindo o funcionamento, non? Iso é imposible. O mesmo que falábamos antes, por exemplo, co tema da digitalización, moi ben, invirten 80 e pico millóns de euros en paneis digitais interactivos. Nalgúns centros non pedimos, igual, de momento que decíamos, pues esperamos xa nos... Bueno, pues entran por aí uns técnicos a instalar unha pantalla digital interactiva que ten o seu funcionamento complicado, porque ten unha maqueta que non é o tradicional Windows, non é, que hai que aprender. Entón, un profesor nunha aula se ve un aparato que ten un potencial enorme, bárbaro, pero que require un aprendizaxe, que non pode estar con 20 alumnos nas mesas e el probando a ver como funciona isto, a ver como... Por iso que a veces moitas das cousas que se fan en educación se fan sin contar co profesorado e coas propias escolas. O sea, a nos veñen a traer ordenadores e ninguén nos informa. Aí falan de aulas informáticas móviles que viñeron e presentaron outro día. E agora lo ponen en la página web da Consellería. Bueno, pues nos centros xa fai moitos anos que cos poucos métodos que tiñamos, ao mellor tiñamos 3 ordenadores, os tiñamos nun carriño para poder levar unha aula por poder levar a outra, é unha aula informática móvil. Ou tiñamos unha dotación de tablets tamén nun carro para utilizar en distintas aulas. Que, non sei se me explico, pero que por un pouco vai o que é a política e por outro lado vai a realidade. E a realidade a veces non entende moitas decisións que se toman, non? E as prioridades nosas son esa atención ao alumnado, a satisfacer as súas necesidades, e a veces non tanto esa inversión en material informativo que está moi ben, pero que ten que irse pouco a pouco introducindo porque non é de un día para outro o funcionamento. E despois, un elemento moi importante que temos que entender, e parece que as autoridades non entenden. Nas escolas estamos formando os cidadáns do futuro. Os cidadáns que dentro dos anos serán parte desta sociedade.
todo o que se invirta aí será a medicina dos males do futuro. E todo o que estamos falando de atención á diversidade, de atención ao alumnado con distintos problemas, de atención ou de adaptación ou con problemas de saúde mental, todo o que invirtamos aí, que atendamos ahora, vamos a evitar problemas no futuro. Leía hoxe, me parece que era, de que o suicidio en España está sendo, se está levando máis vidas que a carretera. E incluso non sei se o dato era real, me parece que decía que en Vigo que eran 6 por día ou unha cousa así. É unha barbaridade. Bueno, pois moitas destas historias ao mellor se poden haber resolto se dende un primeiro momento a nenos, por exemplo, que teñen problemas de identidade sexual, hai que decirlo. Hai nenos, hai casos destos. E o que ao mellor non se van deixando de lado e ao final estalla noutro problema. Ou un problema que ten un trastorno de espectro autista, ten problemas de relación. Esos problemas, se se trataran no seu momento, pois ao mellor non chegaban, ou se lle daban respostas de no para non chegar a situacións máis dramáticas. Antonio, como ves a Lonloe? Bueno, en secundaria como os cambiou a vida? Bueno, cambiou da mesma maneira, é dicir, que nos meten presa para aprobala, para que se iniciara o curso anterior, pero estaba prácticamente sin formular, con borradores, empezamos a traballar, con unha nova ferramenta para as programacións PROENS, que lógicamente tuvieron que ampliar o plazo porque o profesorado estaba sin formar en esa aplicación, e a base de cursos no verán e demais, pois se puseron ao día, pero lógicamente o plantexamento foi iso, que hasta durante o primeiro trimestre tiveron que deixar que o profesor se acostumbrara. E despois, en canto a contidos, tamén funcionando con borradores, hasta que os currículums se aclararon e superan o que era con unhas novas materias, e lógicamente tuvemos que abandonar o de sempre. Toda lei nova, contar co profesorado, sempre somos os últimos que nos temos que adaptar inmediatamente a novo. Pasado este ano vai a pasar coa selectividade, ben é verdade que saliu unha noticia de que non vai a haber cambios, pero sí que en materia sí que teñen que sacar uns contidos que teñen que entrar en selectividade que ainda non saben como vai a ser. Entón, novas asignaturas, historia e filosofía con historia de España que poden elixir, entonces sí que hai algún cambio que nos afecta. Sí que nos afecta. As nais e pais, Iria, notaron algún cambio? Sí, eu creo que sí que se notou, pero bueno, foi desta maneira así híbrida, vimos como algúns tiñan proxecto competencial, outros non, e eu creo que, bueno, que o que están dicindo os profesores é que, bueno, o que se nota é que a Xunta non tiña moitas ganas de implementar a LOMLOE e foi como cando estamos en Fotofínix no minuto de oro, o balón de oro a ver quen gol, pois veña, vamos rápido, entón, bueno, que nota tamén que os nenos sufriron aí moita incertidumbre en moitas cousas, sobre todo víamos nos maiores co tema da selectividade, con saber como lles vai cambiar as cousas, e este ano pasa un pouco o mesmo. Entón, bueno, a incerteza produce malestar. Entón, eu creo que eso, que veremos como se desenrola ao final esta lei agora, que xa se vai implementar de verdade. Confiemos que sea unha das últimas, porque isto de sempre, novo goberno, nova lei, creo que isto debería ser algo máis importante. Tanto educación como sanidade, creemos que todos estamos de acordo que ten que ser as zonas donde isto ten que chegar a un acordo. En educación é que estamos a lei por cada 5 anos nova lei. Non pode ser. Entón, bueno, eso, e sobre todo a pregunta era que iba a pasar co tema da selectividade, que é a pregunta que máis... E o tema de repetir, se se pode repetir, non se pode repetir, como se fai isto no infantil, que en primaria, que tampouco dende os centros sabían moi ben responder que iba a pasar, porque hasta a final de curso, efectivamente, non se aclarou eso. Entonces, bueno, eu creo que eso que lles preocupa máis as familias e co tema da LOMLOE. E, sobre todo, bueno, efectivamente, con a lei que recolle máis ben o tema da diversidade, pero vemos que as dotacións da Consellería siguen sendo escasas. Sandra, como ves ti a implantación da LOMLOE? Bueno, eu simplemente dar un apunte no tema de selectividade da ABAU. Iso foi porque pasou por mesa sectorial do Estado e o Goberno en función fixo a consulta aos servizos xurídicos de si lanzar un novo Real Decreto ou non. Lle dixeron que era prudente non lanzarlo de momento. Nós, dende UGT,
Sí que defendemos que haxa, bueno, non defendemos que haxa unha ABAU única para todos, porque entendemos que aí estarían vulneradas as competencias autonómicas. Entonces, sí que vemos que tal. Pero a ABAU, con uns criterios de exixencia e de avaliación para todos, sí que consideramos que sería necesario. Estamos quedándonos xa na recta final do debate, quedándonos en tempo polo tanto, e hai temas que quería tocar, aunque se xa de forma breve. Por este lado da mesa, tema comedores. Como están para este curso? Bueno, ben, no que, bueno, vimos hoxe no Foro de Vigo o tema dos caterings da xestión indirecta. Eu creo que nos pedíamos de FOAMPAS que se revisase ese decreto e que se mellorase e, pois non, vamos a peor. Vamos a ver como caterings de Madrid e de Barcelona van poder traerlle a comida aos nosos centros escolares. Se limita o ratio dos 100 km, co cal, se xa nos queixábamos da calidade alimentaria que había nos comedores de xestión indirecta, vamos a ver agora como é esa calidade. Nos desde FOAMPAS este ano non vamos a consentir, e creo que xa está ben, que este en xogo a calidade alimentaria das nosas criaturas. Vamos a estar moi pendientes do que suceda con eso e moi encima do tema, porque o que non nos parece tampouco que ten sentido na xestión indirecta é que a Consellería dotase unha cociña como a do Cole Picacho, que gastou 300.000 euros en ela e non se cociña en ela. Este aí como un museo a morta, e cando, igual que se fai no cole no Fleming, que se cociña en ela para outros coles, se podía cociñar na cociña do Picacho para o mesmo centro escolar e para outros máis. Pero non, a Consellería prefire dilapidar os diñeiro e a máis non só dilapidar os cartos, sino empeorar a calidade alimentaria, porque non é o mesmo que te cociñen in situ que veño un catering de 100 km. É evidente que a comida non vai chegar quente nin vai estar ben. E xa no que nos comedores de xestión directa que levamos dende FOAMPAS, estamos esperando que, tal e como nos dixo a Consellería, que este ano sacan a resolución de becas a tempo. Relembremos que o cole empeza o día 11 e esperemos que así sexa, porque non vamos, nin podemos consentir o que pasou o ano pasado, que as familias tensionaron moitísimo as AMPAs e os centros escolares, porque ata decembro non sabía se podían ir a comer ou non ir a comer, e para moitas familias pagar o precio do menú, que son 81 euros, mentras non teñen beca, é moi complicado, sobre todo se tes dúas criaturas. Si ben é certo que nos intentamos que este ano non subira o prezo do menú máis que 1 euro, 1,50 €, xa subiu o ano pasado para intentar paliar isto, e tamén é certo que o Concello de Vigo actualizou o convenio connosco unha subida de IPC. Pero hai que recordar tamén que antes había 820 becados que comen gratuitamente todos os días, e agora temos 1.100. Entón, o número de becados aumentou exponencialmente e son 1.100 becados diarios que veñen a comer. Juan Carlos, algo vos que tedes comedor... Os que temos xestión directa, bueno, o principal problema que temos é a subida dos prezos, non? Así, o ano pasado, por exemplo, no meu centro, pues, bueno, temos un déficit importante que vamos sufragando, bueno, por aforros que tiñemos, pero que cada vez é máis complicado chegar a fin de ano con un balance positivo, e vendo como está evolucionando, pues, produtos de primeira necesidade, por exemplo, aceite, claro, eso nos exixe, bueno, pois facer moitos números a hora de elaborar os menús, pero bueno, esperemos que a Consellería incremente tamén a dotación de diñeiro que ten que darnos. E a mí me quedou unha cousa respecto deso. A nós tamén dentro dos comedores da rede de FOAMPAS recibimos unha subvención da Xunta por cada comensal para a comida, e non chega aos 50 céntimos por alumnado. É certo que é imposible darlle de comer a ningunha criatura con unha subvención de menos de 50 céntimos. Subiron 1,25 € no que son os de xestión indirecta. Esperemos que a Consellería teña ben ter unha reunión con nós e falarnos de canto vai ser a suba do precio do menú por cada comensal de Vigo, que é menos de 50 céntimos o que aporta a Consellería. Sandra, tema de comedores. A ver, nós o que pensamos é que a Consellería ten que meter man, ten que incrementar. Non é lógico que espere sempre a que sexan os profesores, os directores, que nos solucionen eses problemas, porque a veces sí que hai remanente, outras veces non hai. Iso creo que ten que ir con incremento por parte da Consellería e non deixar o bo facer dos
dos directores. Bueno, hai que nombrar que en Vigo só hai 6 comedores da Xunta, o sea, só hai 6 centros escolares que estean xestionados directamente pola Xunta, e a Xunta, ademais, non parece que quera asumir máis comedores. Eu creo que nós temos que non obviar que o comedor sigue sendo tempo escolar, non como defende a Xunta, que non é tempo escolar. Eu creo que os comedores máis neste momento son super necesarios. Eu podo falar da experiencia do meu centro escolar, onde empezamos con 120 comensais e neste momento estamos cerca dos 300. Entón, é super necesario eso, igual que as aulas madruga, que son necesarias para, mentras non se cambie, que eu creo que outro debate, que non se cambie os horarios e o tempo de traballo das persoas, pois os centros escolares están salvando en moitas ocasións que podas ir a traballar, porque senón é imposible. Entón, eu creo que a Consellería debería asumir que ten que asumir o tempo da aula madruga e o tema de comedores asumindo a creación de comedores por parte da Consellería e non este sistema que non ten moito sentido. Vos traes aula a madruga no chans de Benbrive? Sí. Moi demandado o servicio? Non moito, pero bueno, o leva AMPA. Hoxe estamos rematando, quería puntualizar un tema. Sí, bueno, ainda quedan 5 minutos. Bueno, quería plantexar un problema evidente que, sobre todo a final de curso pasado, se veu como é a dificultade que hai para cubrir os cargos de directores nos centros educativos. O curso pasado, o que foi en os centros de educación infantil e primaria, en Vigo, de 50, hubo 24 renovacións de directores. E cada vez é máis difícil que a xente presente voluntariamente o seu proxecto para levar a cabo para a dirección dos centros educativos. Na maioría dos casos, é inspección que nomea obrigatoriamente os directores dos centros por períodos máis cortos. E isto por qué? Porque a xente non este de acordo en levar a cabo adiante proxectos educativos para centros, non, porque cada vez a carga de traballo que se somete aos equipos directivos é maior, a veces as respostas que a Consellería non satisfacen e os directores acaban perdendo vida persoal por levar adiante os colexios e son máis as insatisfaccións que as gratificacións que pode ter o cargo directorio. Entón, un problema evidente que está aí e que redunda nas escolas, sobre todo teniendo en conta que o modelo de escolas que estamos arrastrando, un modelo do século pasado, é que cada día as escolas cumplen máis funcións, e de aí había que revisar un pouco a atención, desde a atención con temas de enfermero escolar, ou de saúde mental, todos estes temas que debería, incluso de asistencia social, que en moitos casos estamos axudando as familias a adquirir recursos para solucionar os seus problemas. Vamos, que busca relevo. No, bueno. Un personal administrativo. Eu creo que o que se está falando é que non ten sentido que, dado o nivel de burocracia que teñense neste momento os centros e de programas, a dotación de personal administrativo sexa, eu creo que nos centros escolares hai moi poucos centros da cidade de Vigo que teñan personal administrativo. Entón, toda esa carga non a falla ao equipo de dirección. Entón, é certo que non é como antes, que agora a burocracia é moito maior, os programas exixen moito máis tempo e moito máis recursos. Entón, é verdad que o vemos coa carga que tamén se nos traslada as familias, que moitas veces é moi complicado facer plazos e chegar a tempo as cousas, porque se tes sorte ter personal administrativo te bota unha man e se non tes un problema evidente. Inda que teñas personal administrativo. É insuficiente moitas veces. Pero tedes algún, pero no centro onde non hai nadie, claro, no centro onde non hai nadie... E o desgaste que hai, porque a veces estás vendo cousas que son, por exemplo, unha pequena reforma ou a necesidade de un profesor e estás pedindo, estás dando golpes contra a parede. Os o apoio, a ver, deberíamos, o que di, que realmente nos vemos un pouco vendidos, porque non temos as peticións que facemos, parece ser que sempre é algo que como pides eso, pero ti que queres ter, son cousas razonables, non creo que ningún director este pedindo cousas que sean absurdas ni nada, e lógicamente nos vendemos un pouco vendidos, despois con decisións que se toman sin contar con nós, bueno, moitas cousas que non hai ninguna gratificación por decir, vamos a facer un proxecto para este centro e vamos a presentarnos
como equipo directivo. É moi complicado. E unha cousa que decía Juan Carlos, as pantallas táctiles chegaron as pediras ou non. O sea, non foi paulatino e aos de 3 non lle poñemos, non. Chegaron pola porta un día e dixeron, traemos aquí 40 pantallas de parte da Consellería, tenedes que quitar as que tiñades, temos que instalalas. O sea, non foi unha petición do centro, as chegaron e as puxeron. E, efectivamente, cos problemas que iso conleva. Sandra, que te voy a apuntar aí notas na libreta. En relación aos cambios permanentes de que a inspección ten que nomear porque ninguén quere, aparte diso, tanto cambio nas direccións provoca unha baixada de calidade, porque un que chega aí non sabe prácticamente nada de como funciona e hai moitos ámbitos que tocar, entonces eso tamén merma a calidade do centro. Chegamos aquí ao tempo final, así que agradecer moito os catro, a Juan Carlos, Antonio, Iria e Sandra, que estedes aquí con nós. Bo curso escolar a todos, que vaya o mellor posible. E a semana que ven máis Vigo Debate os esperamos. Adeus.